Cando se concreta a iniciativa de crear o museo, era un panorama moi efervescente, como se pode supoñer, porque había, previamente a defunción da dictadura, digámoslo así, pois xa había un caldo de cultivo no que había moitos protagonistas e unha das entidades que levaban un pouco a voz cantante neste panorama era o Colexio de Arquitectos. O museo naceu como, e iso é unha boa cousa, cun xantar ben cumprido, non? Volvíamos de facer un safari fotográfico da arquitectura contemporánea, Rafael Baltar, Carlos García Martínez, que era o bibliotecario da Comisión de Cultura, e máis eu. E xantando no chocolate, non sei por qué, saiu a cuestión, a idea esta, e dixemos, por que non lle propoñemos a Xunta de Goberno do Colexio de Arquitectos intentar promover isto? Sumouse no escrito que fixemos Manolo Gallego, e ese escrito dos 4, a Xunta de Goberno do Colexio de Arquitectos colleu uno moi ben e dixo adiante. Entón, ali confluíron unha cantidad de persoas particulares de diferentes ámbitos da cultura, todas naturalmente cun sesgo galeguista, nacionalista. O Museo do Pobo Galego é unha aspiración que tamén ten os seus anos como tal aspiración. No Seminario de Estudos Galegos habíamos comenzado un museo de antropoloxía. Nos primeiros anos o museo sí que bebeu moito da organización do Seminario de Estudos Galegos. En canto á multidisciplinaridade, en canto á visión, en canto á idea de un espazo de antropoloxía para coñecer máis Galicia, para dar a coñecer a sociedade e a cultura galega. Sobre todo contábamos co respaldo que supoñía ter a Xaquín Lorenzo, a Antonio Fraguas, a Xosé Filgueira Valverde, a Isaac Díaz Pardo, os resilientes do Seminario de Estudos Galegos que nos daban, por así decir, un plus de credibilidade, de solvencia diante das administracións públicas. Don Ramón Otero Pedrallo aceptou por escrito ser o primeiro presidente do Padroado. O que pasa é que o pobre morreu antes de que se constituíse o Padroado e por iso o primeiro presidente foi Xaquín Lorenzo. Para min foi un verdadeiro regalo do Creador a amistade destes homens. Ademais, atopalos a todos xuntos. Non só aquí, senón no Seminario de Estudios Galegos. Tamén aquela xente extraordinaria. Inicialmente, as institucións que aceptaron formar parte do Padrón pois foron o Concello de Santiago, as 4 diputacións provinciais e, en principio, o Ministerio de Cultura e a Universidade de Santiago. Por suposto, tamén a Real Academia Galega estaba desde o principio. A relación entre o museo e o Concello foi xa moi intensa desde o minuto 1, porque este edificio no que nos atopamos é un edificio municipal e daquela o Concello cedeu este espazo para albergar este museo e cedeu tamén todos os fondos que daquela estaban no Museo Municipal de Santiago. Fui invitado polo embaixador de España en Dinamarca a dar unha conferencia en Copenhague e hai un gran museo antropolóxico do pobo danés. E ali quedei impresionado. Cando logo apareciste de vos, pensei que era a ocasión de facer algo así aquí. Mas a obra comenzouse a xestión e buscouse sitio. E definitivamente o Concello cedeu o convento de Santo Domingo. Convento que precisaba moitas obras. O edificio estaba en unhas condicións bastante lamentables e, grazas á axuda fundamentalmente do Ministerio, foise rehabilitando pouco a pouco e unha das cousas que houve que facer así a pulmón e a brazo foi meter a traíña que está na Sala do Mar e aí, pois non sei, igual fomos 40 persoas, e digo fomos porque eu tamén empurrei. Eu coñecín un día a Carlos García Martínez e un día veme pola rúa e dime, que fas mañán? E chegueime a Bonaval o día seguinte era para introducir as barcas no que era o refectorio do antigo mosteiro, non? Conseguimos, sí. Entrou e aí está. E aí empezou a miña relación co museo. Quedamos moi satisfeitos daquele logro. Para Galicia hoxe, desde o punto de vista cultural, pode considerarse un día grande. Día grande en canto que está nacendo unha criatura que coido que nun futuro, se as cousas camiñan por onde teñen que camiñar, será unha gran institución ao servicio da cultura
tradicional do povo galego. A idea, dende que xurdiu a iniciativa deste museo, é que seña algo no que este e se sinta representado toda Galicia. Eles empezaron a comprar nos anos 70 e cando no ano 76 estábase xa fraguando a idea do museo, a colección que tiñan na casa foi a primeira que decidiron que pasase a formar parte do museo. Si eu pude descubrir ocasionalmente aquela cultura, poder ofrecela aquí e seguir convivindo con elas, eu creo que é unha satisfacción inmensa de aportar ao noso povo un conocimiento necesario que quixera transmitilo. Desde o momento en que o museo empeza a ser coñecido fora dos muros de Santo Domingo, empezan a chegar espontaneamente aportacións de xentes de distintos oficios que, a medida que van deixando a súa actividade e antes de permitir que estes obxetos e estas coleccións se perdan, deciden donalos ao Museo do Pobo Galego para que aquí se vayan recollendo. A chegada da biblioteca de Xocas primeiro e logo todas as privadas de Taboada Chivite, de Fraguas, empezou a medrar a biblioteca e sobre todo cas grandes donacións, non? Cas bibliotecas privadas. Aí foi un salto cuantitativo e cualitativo tamén. Seguimos sendo mesmo unha asociación cultural sen ánimo de lucro, pero afortunadamente con moitos apoios e moitas complicidades para chegar ao punto onde chegamos. Os cargos directivos sempre foron gratuitos e siguen sendo así. Salvo a dirección que a partir dun momento dado, cando falece Carlos García Martínez, no ano 18, por primeira vez se convoca un concurso para prover a dirección do museo dunha maneira profesional. Sempre dicen que os museos de antropoloxía, que este, para mí, é un museo antropolóxico, teñen que mostrar a sociedade actual, non? A sociedade actual con mirada hacia atrás. Se queremos seguir comprendendo a sociedade, temos que utilizar as ferramentas que a sociedade utiliza. A condesa de Pardo Bazán facía finca peniso cando creou a Asociación de Folclore Galego no século XIX, que había que recoller as mostras do galego, non para facer un museo arqueolóxico do pasado, senón para coñecer de onde vimos e definir a onde queremos ir. Neste sentido, temos unhas actuacións de Departamento de Didáctica que entre xente continuamente a facer cousas que creo que lle dan vida ao museo e o achegan á sociedade actual, non? Cando eu cheguei aquí, mulleres éramos moi poucas. Hoxe somos máis, que no sucesivo sexa máis probable que outras mulleres se incorporen aos postos de máxima responsabilidade neste padroado. Se trata de buscar a renovación das xeracións sucesivas que fomos dándolle vida a esta institución e para iso, ademais, como é evidente, hoxe en día no panorama da cultura a presenza da muller é amplamente mayoritaria. Conste que aí o traballo do Departamento de Educación é fundamental e é unha vertente que se cuida moitísimo. Agora o museo ten unha entidade que, claro, non tiña os comezos e necesita dun corpo técnico que, como que hai, que está preparado, que punteiro nas súas tarefas e que dá soporte a toda a carga do día a día. O Museo do Pobo Galego medrou e sigue medrando nesta nova etapa, sempre con dificultades inherentes a este tipo de entidades, pero co apoio irrenunciable dos membros do padroado e dos moitos socios e socias que o apoian. Colaborando co museo, participando moitísimo, facendo moitas actividades. Nos reunimos os representantes de socios pois varias veces no ano para decidir o que queremos facer, excursións culturais, visitas guiadas a diferentes exposicións, tamén na revista. Estou contento de que existe a ADRA, levamos 20 anos, que saliu da base social, que dá unha visibilidade ao museo, fora das paredes do museo. E desde o Museo do Pobo Galego, o fin final, digamos, de todo este encontro é, de alguna forma, concienciar a sociedade galega na necesidade de protexer o noso patrimonio marítimo. Un museo que fai unha formulación comunitaria, de contar co saber e co coñecemento especializado, local e profesional do conxunto de Galicia, e, por lo tanto, fai deste proxecto un proxecto enormemente colectivo. Seguir construindo este fogar común, este fogar cultural e de identidade de todos os galegos e galegas é un obxectivo que compartimos, que levamos con orgullo. Este é un museo de referencia a todos os niveis,
Así está contemplado tamén cando se traspuxo a Lei de Museos no ano 2021, onde se considerou este museo como ese museo catalizador de referencia no ámbito antropolóxico etnográfico de Galicia. Un dos obxectivos sería que o Museo do Pobo Galego no seu 50 aniversario fixera valer esa condición de centro sintetizador, incorporando máis relacións, máis vínculos con estes outros centros. Porque, como digo, se crearon infinidade de museos locais, monográficos especializados por toda Galicia que teñen unha riqueza patrimonial e fan un labor cultural extraordinario. Moi longa vida, sen se desviar dos principios fundacionais. Un edificio de portas abertas onde o pobo de Galiza entra, a súa historia entra e ao mesmo tempo de aquí sale coñecemento, alegría, cultura para a xente de fora, non? Nós, cando pensamos en algo cultural, histórico, etnográfico, que sexa, o seu sitio é o Museo do Pobo Galego. Francisco Fariña Busto e Xosé Carlos Sierra Rodríguez en recoñecemento da súa entrega e compromiso activo coa nosa institución dende a fundación deste padroado en 1976. Todos os membros do padroado, patróns e patroas, temos que seguir colaborando e participando coas iniciativas de esta institución. Somos nós os que tomamos un facho, unhas faixas. Quisiéramos que seguiran acesas, pero para eso temos que incorporar a nova xente. Tócanos agora asegurar o futuro. Non depende xa de nós, dos que o fundamos, senón que depende das xeracións actuais e dunha sociedade moito máis plural, e son optimista e penso que a resposta da sociedade, como foi nun primeiro momento e foi ao largo destes 50 anos, seguirá sendo positiva, sabendo que este é un museo do pobo e que necesita a cooperación de todos.